Eu passei moito por fora, pelo pátio meu, Sí. por aí pelo pátio. E anduve, primeiro anduve co bastón. Levabas bastón antes. Teño bastón da 11, Sí, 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 sí. se me trouxeron, porque eu fui un chachis que me enseñaron. Sí, sí, sí. E anduve, pero dixen, en Carballo non vou porque toda era en Carballo, que era ahora na 11 na Coruña, no Cantón. Entón dixen, mire, prefiero que me enseñes miñas porque eu ando por aquí, que eu por ahora non ando. Ficando anduve co bastón moito tempo, pero a mí o que me dá pánico é os coches. Claro. O ir pola cera, como a miña casa está na beira da carretera, hai cera, pero podes baixar para fora. Se non te das cuenta, co bastón podes ir, até que dar unha punta, a outra con o bastón sone. Xa sona bastón, sabes? Tropezar. Entón ando un bastón. Pero depois dixen, bueno, así que tuve uns 60 anos, que aos 60 anos ficando, que di así. Total, bote conta, son 60, 70, 80. Vou fajo para abril. Entón dixen, Dios mío, pois agora teño que andar así. Pero tuve sempre suerte con a amiga, que está a vivir xunto ao Pazo de Tresareis, que me levou moitísimos anos, fomos a andar a Maxela.